a entregalo ás grandes multinacionais non galegas, señor conselleiro. Queremos, ademais, que investiguen os fenómenos das toxinas, tanto fundamentalmente no que atinxe ao berberecho e no que atinxe ao mexilón, que podamos prever esa situación. Queremos que haxa un plan para que o sector, cando non pode traballar, teña recursos públicos, un plan de axuda para as cotizacións sociais. Queremos que teñan seguros esas persoas, como antes tiñan e vostedes se cargaron. Queremos, efectivamente, no rural, un plan de asesoramento e apoio para a incorporación agraria da xente moza. Queremos que haxa tamén unha aportación relevante de I+D+I nesta materia. Queremos actuacións para recuperar e difundir as castes autóctonas. Queremos o fomento e a conversión á agricultura ecolóxica e a defensa e o pulo pola mesma. Queremos fomentar o estímulo aos ensaios agronómicos. Queremos tamén novas políticas industriais neste país. E efectivamente, señor conselleiro, dá vergoña voltar a dicilo aquí, pero nós seguimos defendendo o que sempre defendemos, o dique flotante en Ferrolterra, e presentamos iniciativas que así o defendan, que defendan o sector naval público. Queremos actuacións de creación de emprego. O primeiro, a consignación orzamentaria que vostedes fixeron desaparecer en máis dun 50% para os servizos públicos de emprego, pero programas específicos para as persoas en desemprego superiores a 45 anos, para as mulleres, para as persoas que están afectadas polos EREs. Mire, por exemplo, o ERE de Traxa. Que grande oportunidade ten, señor conselleiro e voceiro do Partido Popular, para dicirnos por que se practica ese ERE que vai ter unha incidencia relevante neste país. Queremos tamén actuacións decididas en materia de emprego feministas. Queremos fomento de emprego vencellado ao emprego verde e, como lle dixen antes, ás novas tecnoloxías. Queremos un plan específico de emprego para as persoas en risco de exclusión social, 650.000. Queremos un plan enerxético para combater a pobreza enerxética. É real, señor conselleiro. Outro día suicidouse unha persoa en Coruña, señor conselleiro. Sabe por qué? Pense por qué. Eso é real, como un goteo incesante. Aí, ás veces penso, sinceramente, non é que non teñan alma, que eso daría para moito, que non teñen corazón. Non teñen corazón. Queremos tamén as axudas ás familias en risco de pobreza enerxética. Presentamos enmendas para o fomento das iniciativas da economía social que está dando resultados magníficos. Miren para Cataluña, esa Cataluña que tanto lles preocupa para outras cousas. Miren para ali os resultados que dá. E tamén queremos as axudas para as segundas oportunidades. É bastante increíble que teñamos normas de segunda oportunidade para as empresas e non teñamos normas de segunda oportunidade para as xentes que son víctimas das súas políticas. Queremos un plan estratégico de enerxías renovables. Queremos un bloque de axudas a enerxía solar térmica, a xeotermia, e tamén queremos, como decía antes, o fomento do cooperativismo e a recuperación das empresas, das industrias pechadas e que foron improductivas. Queremos tamén fomentar a igualdade e combater a pobreza en feminino. E por eso presentamos moitas enmendas en vicepresidencia para mellorar a situación da pobreza neste país e no mundo. E no mundo. Queremos tamén unha aposta decidida polo software libre, pola participación cidadá. Consignamos tamén enmendas para isto. Para as políticas de igualdade. Queremos tamén novas políticas para as emerxencias privatizadas deste país e presentamos enmendas para elo.
presentamos enmendas ao bloque de Facenda que teñen a ver, sobre todo, coa loita contra a fraude fiscal. E presentamos tamén en vicepresidencia enmendas que teñen que ver coa xustiza deste país, a xustiza deste país, con medios persoais, con medios materiais, co reforzo das asistencias xurídicas gratuitas de letrados e procuradores nestes tempos de crise, para sermos capaces de definir finalmente nunha ponencia galega, e non outras, non galega, o mapa xudicial, para o fomento do galego na Administración de Xustiza, para termos, por fin, o expediente electrónico inexistente neste país. Queremos, e remato, señora presidenta, en definitiva, xustiza. E, señor conselleiro e señora conselleira, eu creo que xa, como dixen ao principio, diante destas políticas bunkerizadas de exterminio social, de pobreza, o que deben facer é disolver esta Cámara. Fagan algo sensato. Escoiten a xente aí fora. Cáusalles moita risa, pero por moito que estean aquí pechados, bunkerizados, aí fora o pobo está en pé e está contra vostedes. Así que fagan algo decente e convoquen eleccións. Gracias, señora Díaz.